A difícil situación económica que está a atravesar o Club Boiro Voleibol é tamén motivo de discrepancias no seo da Corporación boirense. Os grupos da oposición solicitarán un pleno extraordinario para que o Goberno dea as pertinentes explicacións sobre os problemas co club, despois de que a pasada semana o alcalde non respondese ás cuestións do presidente da entidade formuladas tras a quenda de robos e preguntas. Con todo, non só sufriu esta falta de respeto, esta atitude antidemocrática por parte do alcalde de Boiro o Club de Vólei, senón que tamén entendemos que así o sufrimos o resto de grupos que formamos a corporación. Tanto é así que cando hai un problema no salón de plenos, pois todos os grupos políticos temos dereito á palabra, a abordar e a dar a nosa opinión sobre o asunto, e isto non foi posible porque o alcalde, o presidente do pleno, non nos permitiu. Entón, ante esta situación, o que nos vimos obrigados entre os grupos da oposición solicitar nestes días que se convoque un pleno extraordinario no que volva a ir este tema a pleno e que teña unha solución o antes posible que, como xa dixemos, pois urxe, non? Os éxitos do equipo que milita na Superliga xunto coa elite do voleibol a nivel nacional supoñen tamén unha repercusión e prestixio para o Concello que debería, segundo os nacionalistas, cumprir cos compromisos de colaboración adquiridos co club para garantir a súa supervivencia. Entendemos que o Club de Vólei é un club que depende, en parte, da Administración Municipal. Entendemos tamén que representa a Boiro na máxima categoría do vólei do Estado, con todo o que iso representa, en imaxe, en prestixio, turismo, e, polo tanto, dada o que está a pasar, pedimoslle ao grupo de goberno que teña un diálogo co club, que é do que se queixa o club, que non teñen diálogo, non teñen un interlocutor adecuado. Tamén lle pedimos ao grupo de goberno que cumpran co club en canto ás axudas económicas prometidas no seu momento. Dende o BNG demandan tamén que se elabore un regulamento para a concesión das axudas a clubs e entidades en base a criterios obxectivos e xustos, tal e como se aprobou en pleno hai 2 anos, xa que na actualidade, as subvencións outórganse en base ao orzamento disponible e criterios arbitrarios segundo estime o goberno de turno.